Que valoración faz do partido? Bueno, creo que un partido de dúas partes moi diferentes. Creo que na primeira parte estivemos realmente fora de todo, fora de partido, fora de intensidade, fora de concentración. Foi unha moi mala primeira parte, moi mala. Creo que de finalización, sobre todo, vamos con 6 goles o vestiario é demasiado pouco. Creo que a nivel defensivo sí que estivemos ben, e creo que na segunda parte é completamente distinto. É un partido en segunda parte no que creo que fomos mellores, creo que nos faltou acerto outra vez. Creo que, bueno, o equipo está sufrindo moito porque ao final estamos 14 en convocatoria, 4 con un proceso vírico, unha con tobillo, o entrenador tamén con proceso vírico. Bueno, foi unha semana moi complexa. Creo que a primeira parte non é digna deste equipo, destas xogadoras. Non estivemos ao nivel que a nosa xente merece. Espero que non volver a repetir unha primeira parte así, pero recompoñerse como fixeron estas xogadoras no descanso, remontar un partido contra o líder en apenas 4 ou 5 minutos a estar de volta en partido, creo que é moi meritorio e para felicitalas por esa banda, pero queremos máis, queremos empezar a sumar xa. Sabíamos que era un tramo de tempada complicado moitos partidos fora da casa, rivales moi duros. Creo que o equipo está traballando, iso é o importante, está a recompoñer, e espero ver unha mellor versión, unha versión como a da segunda parte de forma máis continuada. Ola, Prechi, chamome José, xogo no equipo Alevín. Que valoración faz do partido? Ola, José, pois, bueno, concordo totalmente con Isma. A verdade é que esta semana foi moi dura para todas, para todo o grupo, pero queríamos chegar e facer un bo partido. Na primeira parte cometimos demasiados erros, por iso fomos ao descanso con apenas 6 goles. É moi difícil gañar un partido indo así ao descanso. Pero, bueno, a pesar disso, na segunda parte sí que conseguimos estar aí e demostrar que podemos, demostrar que depende de nós e que temos que seguir traballando, confiar tanto no modelo como en nós mesmas, porque, bueno, o exemplo é hoxe, que fomos quen de remontar un partido co líder, de poñer as cousas moi complicadas, pero, bueno, que non nos podemos conformar con iso, porque temos que seguir traballando serias e intentar sacar os próximos partidos, porque, bueno, eu creo que o grupo está preparado para iso. Muy bien, pues ya está. Muchas gracias. Gracias. Ahora sabéis una foto con ellos, ¿vale?